Tens que dicirlle a tua muller que as probas dixeron que ti é lo estéril. Non te estás portando nada ben con el. Xa yo direi. Cando teño un momento e cando eu... Cando yo pensas dicir? Por que non chegaron as probas? Parece que me tardan. É que ás veces hai imprevistos. Tiñan que chegar, pero non chegaron. Non haberá algún problema? Problemas? É que tiven soños, Ramón. Soños? Sí, muller, soños. Que tipo de soños? Volví a soñar con ese desgraciado. É que xa non sei que facer, Fina. Non te poñas así, muller. Cala! Non sinto nada por ti. E para que vexas que non minto, mira. Velo. Non sentí nada por ti. E ti? Eu, non, tampouco. Non! Pa, ensear. Xa vou. Que tes, só? Levas uns días máis rariño? Non seguirás soñando con Celia, non? Que dis, ó? Mais levo ao contrario. Case non pego ollo. Dis que son cousas da idade. Da idade ti? Se estás feito un rapazo. Sí, un rapaz, sí. Un rapaz era cando coñecín a Vicky Lantry. Conteiche que a coñecín en persoa. Sí, moitas veces. Veña, ó, vensear. Espera, Pauliña. Seguro que non che contei todos os detalles. Eu era novo. Ela era... Hola. Hola, Paula. Papá, mira, non terás aí 5.000 pesos, só que é que fun o queixeiro e... Ladislao, por que sempre tes que molestar? Vale, ti por que sempre tes que escuitar a mesma música, non? Nunca deixarei de escuitar a Vicky Lantry. Pois o resto do mundo deixou de escuitala hai 30 anos, tranquilamente, Que dis, ignorante? Vicky Lantry é a mellor cantante melódica da historia. Todos os días se escuitan as súas cancións nalgún recuncho do planeta. Sí, pero ten que ser neste recuncho, non? Precisamente. Ladislao, non te pases, Eu que sei, preocúpame, entendes, Paula? Preocúpame. Vicky Lantry... Papá, o teu fillo se enchica por cousa dun queixeiro insensible e ti... Toma e cala, non pensades noutra cousa. Eu sí, estou pensando na sea, que xa me roen as tripas. Espera, Pauliña. Eu aínda non tiña 20 anos. Fun a ver ao teatro. Esperei na saída dos camerinos... Un ramo de margaridas brancas... Sí, cun ramo de margaridas brancas, e que? É nada. Paula, coserásme este botón que me caiu, sí. Coseu ti? O que nunca contaches, papá, é o que pasou despois, non? Que foi? Non contei porque nunca houve unha segunda vez. Ai, non. Nunca? Non volviste saber dela? Sí, polas revistas, polo cine, pero non falamos máis. E por que non lle escribes? É que lle digo? Dille que veña dar unha volta por Porto Sás, non? Non dis máis que parvadas. Ensalada, outra vez, ensalada tamén. Que somos, jaliñas ou que? Cala. Cala, come. Correr. A ver. Facturas. Publicidade. Facturas. Non. O candelabro non. É un agasallo de Jorge Negrete. Está ben. Pero explícalles que era de Jorge Negrete. Deberían dar máis por el, non? Facturas. Mario. Hai carta. A ver. Querida e admirada Vicky Lantry, levo toda a vida desexando mandarlle esta carta, pero ata agora nunca tiven o valor necesario. A miña devoción por vostede comezou cando a coñecín persoalmente sendo ainda un mozo. Non sei se se lembrará unha noite que...
Sería moito pola miña parte que a invitara a pasar uns días en Portozás, na Costa da Morte? O seu máis fervente admirador, Ramón Couto, armador e industrial conserveiro. Mario, sabes onde queda Portozás? Veña, que hai que abrir o bar. No. Mira, chamache polo dos análisis. Polas probas, papi. En que estás pensando? Sí, chamei onte e nada, que ainda van tardar. Que raro. Anselmo dixo que era rapidísimo. No, moito din, pero aquí atrásanse, home, aquí atrásanse todo o teste que a facer, E xa verás, cando cheguen, ainda por riba, han de vir confundidas, Ai, mira, espera que cheguen. Mira, vou facer a compra. Vémonos despois, ok? Ok. E alegra esa cara. Hasta logo. Pero que carallo estás facendo, Celso? Que carallo estarás facendo? Que faz? Estou repasando os deberes. Eu non os fixen. Queres que che deixe os meus? Non, con pouco de sorte igual non mos piden. E logo como ves tan cedo? Para estar contigo. Es encantador, Fito. Laura, xa levamos tempo sendo mozos, non? Sí, pero por que o dis? Non estarás farto de mí? Non, eu estou tolo por ti. Eu por ti. Vaya, estaba pensando que xa vai sendo hora de que ti e máis eu pois deamos un paso adiante na nosa relación de parella, non? Fito, non me estarás pedindo que casemos. Non, eu só che estou pedindo que nos biquemos, xa sabes. Pero xa nos temos bicado moitas veces. Xa, pero eu digo un bico de verdade, non? Xa me entendes? Con lingua? Eso. Pensa o tempo que queiras, eu non quero forzar a situación, porque, vaya, eu dixía porque estamos ben e mental e emocionalmente estamos preparados, non? Pero se ti non queres, eu non che vou... Que? Que sí. Daquela diti cando? Pois agora. Agora? Sí, estamos sós, non? Sí. Vaya. Rapaces, que me deixas de ver as matemáticas? Os deberes en matemáticas... Sí, toma. Deixo paje. Que faríamos nós en Laura, Fito? Sí, sen Laura... Isto
Este ano gañamos na Liga da Costa, eh? A min eso importame nada. Tamén gañaron 200 veces os de Cormella e non por eso deixan de ser uns cormellentos. A este es ti, o Yomol. Pois eu, mira, non sei que daba por velos perder, aínda que fose unha súa vez, Eso habería que verlo, polo ollo vou de estar asido, Oi! Non, de verdade, Daba algo, mira. E logo, dime unha cousa. Se tivese que escoller entre gañar a Liga e deitarte ca Cornicova ese que xoga tenis, que? Deitarte nunha cova? Ese sí que é un bo dilema, Gañar a Liga, mira, a Cornicova vai caer, tarde ou cedo, que? Pero quen é a Cornicova esa? E ti que dis, Petróleo, que non dis nada? Nada. Que hoxe tendes unha conversa de moito nivel para mí e non... Pero que lle pasa? Non sei, algo debe de ter porque senón xa non estaría contado non sei cantas veces se ten deitado ca Cornicova, que non sei ca outra tamén. Ca Navratilova tamén. Que xa é difícil, Que carallo, quen é a Cornicova esa? É unha tenista moi famosa e guapa, Pero non é daqui, non? Porque as daqui coñezo, é seu. Fillo, o telegrama. Ei, tranquiliño, papá. Xa toparemos algún resquicio legal, ti tranquilo. Pero que dis? É dela. Claro, de Facenda, non? Non, de Vicky Lantry. Chega mañán. Vicky que? Esa tampouco a coñezo eu. Animais. Non sabedes quen é Vicky Lantry? Non. Que non a coñezo o moreno que ven do que o mundo pase. Pero vos... Ramón, que eu vin todas as súas películas, Camiño de Guanajuato, se usan aquela, o derradeiro cuplé en París. É unha lenda no meu país, Ti tens que saber de todo, ti, Tranquilos, xa vos la presentaré. Temos moito que falar, ela e eu, despois de tantos anos. Pois vale, Couto, pois vale. E ao final pediume que lle dera un bico. Pero un bico como? Con lingua. E que tal, ben? Case, nese momento entrou Lois e cortounos. Que inoportuno, Inoportuno é? Pero que dixo? Estaba a piques bicala cando ti chegaches, Ia lle dar un morreo no medio da clase, non? Home, tampouco é iso, pero eu que sei, era só un bico. Pero con lingua, non? Home, claro, a ti que che parece, Que sorte tes. E que boa que está, Sí, pero agora acaba que está aí, Laura. Hola. Hola, Fito. Vaya, non sei... Podíamos quedar para pola tarde, despois das clases, non? É que hoxe teño que ir comprar coa miña nai. Vai. Pero mañá os meus pais saen e se queres, non sei, podemos quedar na miña casa e ver a televisión. Ver a televisión na túa casa e sós? Sen problema, Pois entón, ata logo. Hala, ata logo, Sós na súa casa, Es Deus. Pero non berres tanto. Mais as mulleres non lles gustan uns homes que non saben manter a calma. E nestes casos necesítase moita discreción. Discreción, sí, home, sí. É moi importante, Pero como faz? Eu pensaba que Laura era unha estreita. Rapaz, mulleres estreitas só existen nas mentes dos homes estreitos de miras. Que frase. Que, como vai todo? Mais ou menos. Logo? Ai, chica, que aturar a petróleo non é nada fácil. Veña, xa será para menos. Non, leva uns días que está insoportable. A ver se todo isto pasa pronto. O que? Nada, cousas miñas. Bos días. Hola, Belinda. Hola. Quería unha botella de albariño dese que levei o outro día. Pois aínda non nos chegou. Que... Pero se onte me dixo Celia que vos ia chegar hoxe. Pois non. Que manía ten algunha xente de dicir que vai facer cousas que despois non é capaz de facer. Pois mira quen foi falar. Que dicías, Belinda? Que hai 2 semanas que tiñan que estar aquí as análises. Ou eso foi o que dixo vostede. 2 semanas xa, pero é que ainda non che chegaron. Se non o sabe vostede? Se cadra se falas con petróleo... Como? Pois el díxome que... Tenas el? Mellor é que fales con el, Belinda. Mira que teño un home. Non soporto que me mintan. Ana, apúntame esto. Sí. Cousas de parella. Que ganas ten a xente de se complicar a vida casando para despois terlle que andar dando explicacións á muller de todo o que fai. Quere algunha cousa máis? Sí, quería unhas croquetas conxeladas e 2 latas de fabada. Tampouco vayamos pensar que na vida de solteiro todo son vantaxes. Entón, é mañá na túa casa? Seguramente. Así me gusta. É que nerviosa? Non. Bueno, un pouco sí. É que nunca lle dei un bico con lingua en rapaz e non sei, xa vai sendo hora. Ademais, Fito gustame tanto. Estás toliña por el, É que Fito é moi especial.
É que ten de especial? Pois que é moi maduro para a súa idade, non? Sí. Mira, Fito, non sei se xa así, contallo todo. Sedes como nenos, Que xedia. Tiñas que ver cando yo pedi Laura. É que non fui para tanto, Claro, seguro que non é a primeira vez, Home, eu sou un cabaleiro. Pero non me fajades preguntas indiscretas, Que fenómeno. E que calado tiña, Pero ata onde chegaches con ela? Home, chegar... Non me fajades falar, por favor. Xa vos chegará a vosso momento de aclarar cunha rapaza. A mí xa me tarda, Bueno, eu vou marchando, Teño moito que facer. Ata logo. Aí vai un home de verdade. Que tes, papá? Queres unha tila ou unha anestesia xeral? Non quero nada. Chega mañán e todo está sen preparar. E a casa feita un desastre. Ademais, non sei que pode haber en Portosás que lle interese a Viquilantri. O meu que sei, papá, un paseo polo porto ou a igrexa ou unha caña no petróleo tamén, non? E Celia sen aparecer. Eu pensaba que o Consello lle podía facer unha homenaxe, entregarlle unha placa ou algo así. O maiores, que menos, non? Sí, tamén. Ademais, non contaba con que contestara tan pronto. Nin que se lembrase do noso primeiro encontro despois de tantos anos. Non sei. Ese a defraudo. Ese se decata de que non estou á súa altura. Ti, históricate ben, que xa verás. Que de vésperas, Xa me contou Ismael, xa. Tes un mozo que non o mereces. Era o único que sabía quen era Viquilantri. Panda de ignorantes. Sabes, dis que en Brasil a súa primeira película foi un éxito, non? Camiño de Guanajuato, un peliculón... Sí, señor, a súa primeira película. Vina no Cinemán, xa desaparecido. Despois veu a Coruña, ao teatro. Aforrei todo o mes para a entrada e a viaxe. Daquela non se ia a cidade con tanta facilidade como agora. Sí, o avó non quería que fose, xa o sabemos, papá. Levanta dai, que me estás esmajando a pupo. vai. Conta mami, papá. Esperei na saída dos camerinos. Deille un ramo de margaridas brancas. Sí, señor. Despois paseamos polo porto, Só a chover, as margaridas alá foron e ela foi con... Chameina o día seguinte xa marchara. E non intentaches localizala? Deixei pasar os días e os días. Nesto apareciu a vosa nai e ata hoxe. Ata mañán dirás. Non sei que pasou. Sí. Que faz? Ata mañá. Trae. Veña, irmán, imos para casa que xa están recollendo. Recollendo. Son as 10 da noite. A ver, ainda lajo como recollón está ese día. Porque sí, así que iré pagando. Veña. Vaya xeito de tratar os clientes, Quen manda neste bar? Non hai home ou que? sei, que non Ti está calado. Xa falaremos despois. E vos foron unha vez, non tedes casa ou que? Ai, Petróleo, que? Vai ser así o Estás conto? xordo, Tarasido, estás xordo. Ai, cuidadinho. Fora. Marcho porque quero, Mira, non aturo que me mintan. Oíches? Fuche polas análises? Non fun, chamei. Dis que aínda non teñen os resultados. Ai, sí. Pois hoxe falei con Anselmo. E non me dixo eso. Por que non mo dixeche? A ver, por que non mo dixeche? Explícate, chico, porque non entendo nada. Fala, por favor. A ver, por qué? Papi, por qué? Porque non fun capaz. Porque quedei lilo, non fun capaz.
Cales foron os resultados? A ver. Cales ían ser, lindiña, cales ían ser? Crees que se deran que podo ter fillos non sería quen de contarcho? Cales ían ser? Por favor. Ai, papi, sinto moito. Que che dixo Anselmo? Dixo que son cousas que aquelan, que non é tan extraño, que ocorre un lotazo de xente. Pois será certo. Será. Mira, o que máis me molesta Xa o sei, é que me mintas. xa o sei, Non me tiñas que ocultar, papi. xa o sei. É que non fun capaz... Non fun capaz que Liló é un problema meu. Como que teu, papi? Estamos casados, son a tua muller, lembra? Pero ti podes ter fillos, eu non. Ti Eu podes non ter quero ter fillos, fillos eu máis que non. contigo, nada máis que contigo, papi, por Dios. Non sei, tío, non sei. Que Ai, mira. teño unha excavadora na cabeza. Non Xa digas sei se son parvada, un ven home acá. ou son un Querémonos. fantoche, entendes? Ven acá. Moi ben, pero teño Dame un medo. abrazo. Tiña medo. Papi, ven acá. Non se acaba o mundo, ok? Estamos xuntos. Para quieto, home, está tranquilo un pouco. É que xa tiña que estar aquí. Bajaras de avión, papá. Ben no coche tarda, normal. Como teño a jarabata? Daquela maneira, podías abotoar o botón de arriba, non? Gáname. Bos días, don Ramón. Que? Ainda non chegou o vigilante? Non, aínda non. Haberá que esperar, entón. Esperar a que? Esta non é unha visita oficial. Ven de incógnito pasar uns días na miña casa. Así que liscando. Home, don Ramón, que ca ilusión que me fai vela, polo menos ver como se conserva. Como se vai conservar? Estupenda. Está ben. Podes quedar a vela. Pero calado como na misa, eh? Vigilante. Se o soubeses na miña terra... Pero é famosa no Brasil, entón. Famosa. Famosísima. O público está dividido entre Vigilantri e o can Rintintín. Eso dixo que o Rintintín é papá. Pero como podes comparar a Vicky cun can? Ás veces penso que teu irmán ten razón cando fala de ti. Pero, don Ramón, que eu sempre fun de Vigilante. É o máis de Rintintín, papá? A ver, que? A cachonda esa cheja ou non cheja? E a vos que se vos perdiu por aquí? Nada, nós só vimos enchelo o ollo. Ollo, tiña pensado encher os dos, está tan boa como dis. Ainda de vir toda a xente da vila. Tiñamos que estar calados. Tamén dan ambiente, papá. Mesmo unhas maioretes quedaban ben, mira. Unhas maioretes, estás tolo. Non. Así que hoxe, non? Na túa casa? Ai, cala, se cadra tiña que calar a boca. Muller, para algo estamos las amigas. Xa, pero... Pois sí, é hoxe. Pois que ben, non? Xa contarás, Que vou contar, Sandra? O que tiña é que calar, porque non... Por qué? Porque non creo que a Fito lle guste. El é moi discreto para estas cousas. E basicamente isto é todo. Xa algunha pregunta? Ben, Fito, díjanos, como pensa encarar a faena? Ben, alégrome moito de que me fagas esa pregunta porque, ante todo, hai que manter a calma e non perder os papéis. E despois meterse na faena sen medo. Entendedes, non? Moi ben, mestre. E sorte, Gracias, meu querido amigo, e sorte a todos para o exame, Fito, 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 Fito. Parade, veña, sí. Parade, parade. Fito. Hola, Laura, que? Que berrades? Nada, que onte marquei un golazo no campo de fútbol e... Eu pensei que ias marcar hoxe. Laura, non creerás que eu... Que o que non teño que querer? O espectáculo que montaches? Como que... Xa estou farto de vos. Liscade dunha vez. Aquí non pintades nada. Veño. Oe, ti serás o dono de medio Porto Sás, pero a praza segue sendo un lugar público, olliño. A máis nós somos os vigilantes da praza, non? Mira, papá, mira o que tal ven aí. Mi madriña, que cochás. Esteche como do Sebastián, un Cadillac do 51. O de Sebastián é un Aija. Un Cadillac. Un Aija. É un Cadillac. É un Aija. É un Cadillac do 51.
a señorita Vicky Landry. Couto? Sí, Ladislao. E tal, e como lembraba cando leín a carta. Xa, pero é que é un erro, porque o que escribiu a carta foi papá, Ah, por suposto. Ramón, canto tempo. Os seus pés. Dallas flores. Ah, que bonitas. Que brancas. Eses son margaridas, como as Ai, mentón. veña esgotada da viaxe. Non hai un sitio onde recuperar forzas. Sí, aquí mesmo no petróleo, se quere. Pois veña. Leve as maletas pro petróleo, despois xa as levamos para a casa. O que hai que facer polas estrelas? Un couto de burro de carga. E agora, queridas amigas, queridos amigos, ecos de sociedade. Radio Portosá soubo por fontes de recoñecida solvencia que xa debe de estar entre nós unha bella gloria do espectáculo, Vicky Landry. Vicky Landry, que non a lembra en Camiño a Guanajuato ou o derradeiro cuplé en París. Diz que unha profunda amizade a une a Portosás, así que foguetes de sete estalos e benvida, Vicky Landry. Que pintoresco é este bar. Que mariñeiro. Sí, ai, Belinda, que tal? Si, é que é a Costa da Morte, non é... Ai, tomas anjo. Sí, un dry martini cunha sombra de vermú para darlle aroma. É un poleo cunha sombra de menta tamén para darlle aroma. A ver, resumindo, un poleo, un dry martini. Mira, a ver se lle gusta porque non o fago normalmente. Ai, ben. Pero que faz, papá? Me pedeixe as maletas. Belinda, a min pomo mesmo ca Vicky. Ai, perdón, Ai! Non tes nada que facer? Non podo creer que estea diante de Vicky Landry. Nin eu diante de Ramón Couto, industrial e armador. Tes moitos barcos. A frota máis grande da Costa da Morte. Despois da de Toñito de... Che. Vou ver como vai o dry martini. Tes un fillo moi agradable. Vicky Landry. Estou falando con Vicky Landry. Mirade que ben se conserva. Que glamour ten. Tamén se corsena a carne do coche no sale, mas non ten glamour ningún. Faz coa boca chea, anda. Porco. A verdade é que parece unha chalana bella e non sei que vería teu pai nela. Para ela é fermosa, non me escabe co ollo de namorado. Pois mira, eu vendo a co ollo bo, dixoche que ten máis mans de pintura que un barco vello. Ela onde vai o petróleo, Belinda? Ai, non sei. Debe andar por aí queixándose das súas desgracias. Andache vendaval na casa dos Puja, me hambre. Home, o petróleo e a benzina arden como a gasolina. Que, as nasas a matar o tempo? O tempo e máis tamén algún peixe, se deixa. Podeche facer unha pregunta? Xa fixeches. Va unha pregunta, é unha consulta, vai, Teño un amigo que ten un problemazo, e querolle ben, Xa, un amigo. Si, un amigo, que pasa? Non son eu, non me toquedes os xoguetes, eu non teño problemas. Ti non tes nunca ningún problema. Nada. O caso é que o meu amigo ten o problema de que non lle pode facer un fillo a súa muller. Ela, ten a ferramenta averiada? Non, impotente non é que a ferramenta traballa a xeito, o problema é que non pode telos, xa. Non será paxariño. Maricón, non. Co que lle gustas a muller, non.
Entón, ao mellor o problema é que ele non lle gusta as mulleres. Oi, que carallo! Non, as mulleres quedan apiroladas, non máis velo, mira ti, ainda por riba. Non sei, o papel dicía que ten un aquel fisiolóxico, mira ti. Mira, a mí non me veñas con palabras raras, Pois fisiolóxico... A ver, como che diría? Fisiolóxico é que é san, que é normal, que é católico, todo, pero que hai unha deficiencia que lle impide concebir unha criatura na Que súa a ferramenta non lle goberna. Eso, que non lle goberna a ferramenta. A ver, entón, cal é o problema do teu amigo? Ai, que carallo, de que estamos falando? Que non pode ter fillos, che! Que non pode ter fillos. Pero eso non é ningún problema. O que non pode ser, non pode ser. Pero el quere telos. Entón o problema non é que non poida ter fillos. O problema é que os quere ter sabendo que non pode. Ok. E que? Mira, vai a dille ao teu amigo que os problemas que non teñen solución non son problemas. Estamos. Estamos, ó. E a muller del quere ter un fillo tamén. E a muller é guapa. Me jacho, sabes que é un mundo de guapa, home, sabes que é un mundo de guapa, ó. Daquela non há ter ningún problema. Seguro que ten moitos candidatos a facerlle un favor. Ela quere telo con el. Ai, cajo no 111. Mira unha cousa, Petróleo. O rodaballo ten a boca torta. E por moito que faja, nunca vai ter dereita. Claro que o rodaballo non se preocupa por cambiar as cousas que non poden cambiar. Os peixes son menos parvos que as persoas, por iso eu prefiro estar con eles que con vos. Que reina. Non sabes ti ben, non? Foi un exame unha maldición. O exame? Que máis terá o exame, ó? Admiro, tío. Que ben sabes levar as cousas. Ei, Laura, espera. Que tal o exame? Non quero falar contigo. Pero por qué? Que che fixen eu para que estés así comigo logo? Ai, non me preguntas. Que estiveches contando por aí? Eu nada. Xa, tiñamos unha cita non un partido de fútbol, Fito. Laura, mira, eu non quería que Para min era algo importante, sabes? Mira, foron os rapaces que empezaron a dicir barbadas, entendes? Esquéceme. Pero quedamos para pola tarde, non? E aquí é onde chega o peixe. Aquí véndese e logo distribúese. Que interesante. Alégrome que che guste. Tiña medo de que Portosás che resultase aburrido, sen glamour. E xa non nos falta nada por ver. A igrexa. Non. Canto disto é teu? Pois eu diría que case todo. Encántame os homes con iniciativa, porque ademais da pesca, tamén te dedicas á construción, non si? Un pouco, sí. Queres ver o almacén? Está aquí, hola. Non fai falta. Gústame este negocio. Coa súa xente. A súa xente sinxela, coas súas pequenas alegrías e tristezas, cos seus pequenos problemas. Pasa algo, Vicky? Non. Mellor así. Bueno, home, o caso é que... Conta. Que non quero... Pouco nos coñecemos e non quero molestarte coas miñas cousas. Molestarme, Vicky Lantri. Moléstame todo o que queiras. Sería o home máis feliz do mundo. Ai, ti és un home de negocios. Eu non. E preciso o teu consello. Pasa algo? Ti xa sabes como é este mundo. Un día estás arriba e outro... Sí. Arriba, sempre arriba. Vicky Lantri sempre arriba. Ai, oxalá todos pensasen como a ti. Pero hai moita envexa. Moito traidor disposto a te coitelar polas costas. Tiña un negocio a punto de estrear. E no último momento socioeconómico, liscou. Teño a compañía parada por falta de... Por falta de? Nada. Prácticamente nada. Ti non saberás de alguén que queira investir.
nun novo espectáculo de Vicky Lantry? Completamente novo. Pero coas vellas cancións, as de sempre, pero arranxadas co gusto doxe, con moito ritmo, con rap. Rap? Rap é iso de falar ás presas. Gustaría moito a xente nova. Vai ser un bombazo. E canto faría falta? Pois... Mario, ti xa sabes que eu... Isto dos cartos... Son un artista. Sí. Pero aquí tes toda a información. A ver. Sabes quen che quere a ti? Sabes quen che quere a ti? Un cobarde. E ainda por riba de cobarde estéril. Teño todo o lote, xa ves. Lote completo, lote como ansi. Ai, meu amor. Eu quería ter un fillo. Quería ter un fillo contigo. Pero non cho podo facer. Estou todo o día dándolle a cabeza con que mellor terás que ter un fillo con outro, Estou todo o día pensando barbaridades, E non son capaz de falar contigo cando estás esperta, E teño medo, Eu non che podo facer un fillo e teño medo de que desaparezas, de que... Teño medo de estar aquí. Contigo aprendí que as emocións ben poden ser moito mellores. Estou casada cun bobo. Contigo aprendí a coñecer un... Que Belinda, logo o armador hoxe ben, non ben, vou eu só... Non vai vir. Creo que non pegou ollo en toda a noite. Ah, e logo, o motivo de que non pejar ollo... O motivo é bo ou é malo? Non sei se me explico, a ver. De maravilla. Pasou a noite no sofá do salón. Explícome. Ui, de vendaval a nordeste campal. Pois debe ser un andazo, porque tamén na miña casa esta noite... Tamén? E logo pasou? O vello. Toda a noite veña a escoitar discos de Vicky Lantry, e pasear para arriba e para baixo do salón, e cantar. Cantar, Cantou. O vello. Preocupante, Será pola emoción de ter aquí a Vicky Lantry. Hijo, aprendí. Bos días a todos. Bos días. Hola, filliño. Que? Non hai un café para min? A verdade, teño que poñer eu e todo, logo. E logo, Petróleo e Belinda onde andan? Petróleo ainda non empezou a andar, Belinda anda demais. Pois dilles que hoxe o petróleo vai facer historia. E logo? Seguramente cante para nós Vicky Lantry. Oi, eu non sei se poderei vir, Eu non me perdería por nada do mundo. Pero non parecía que viñese de xira, non? Ainda non falei con ela, pero supoño que dirá que sí. Por certo, dille a Petróleo que prepare un currunchiño para que actúe ela. Pois xa non sei se é boa ou mala noticia tampouco, Eu tampouco. Pero tan amigo és dela, entón. Máis que amigo, son socio. Como xa así? Sí, vou investir 12 millóns no seu novo espectáculo. Como? Está mal o teu café, o meu sabe ben. 12 millóns, papá, con 12 millóns montábamos a mercería, 12 millóns no espectáculo desa muller, pero que... Pois sí, vou financiar unha revista como as de antes, con rapazas lixeiras de roupa, cancións, Vicky Lantry de supervedette. Supermoderno todo, non? Pois sí, moi moderno. Con rap. Ai, con Papá, home,
Eu respeto a admiración que tes por esa muller, respeto a papá. Pero 12 millóns, non 12 millóns. Pois é barato. Ramón, onde sei que apuntar para o das rapazas lixeiras? Para. Non te estarás precipitando, papá. Non. Eu que sei. Ti que sabes do mundo do espectáculo, di? E ti sí. Eu sempre souben onde meter os cartos, Por certo, Ismael, ti que a coñeces ben, non é magnífico. Ramón, magnífico sí, pero ten que lembrar que ela sempre é fixa de muller fatal, Fatal, iso. Ei, Melgacho, espera. Que queres, rapaz? Mira, é que che quería facer unha pregunta. Pois veña, suba a bordo e falamos mentres pescamos. Non, é que teño que ir para a clase, teño apura, non podo. A ver, que é o que che pasa? Pasarme a min? A min nada, é un amigo que non vais pensar ti que eu teño problemas dese tipo, Non, ti non tes problemas. Eu non, Xa coñezo o conto. Sí, eu non teño nada. Vaya, que o meu amigo, un tipo moi legal, non? Pois ten problemas coa moza e vai, igual ti, non sei, podíasme dar un consello, non, para el, algo así. Ola, desde logo teu pai tan listo para unhas cousas e tan burro para outras. Deixarse desplumar pola nacra esa. Ai, ten cuidado no morder a lingua que te pode envelenar. Non, desta volta... Talo, Marisa. Chao, pura. Desta volta, igual leva razón ter sido. Talmente como se tivese 15 anos. 12 millóns. Quen se lle conte? Que a mos era a min, che. Todo por culpa da momia da lagarta esa, que me apure. Bos días a todos. Hola, un dry martini? Non, 2 cafés, gracias. Teu pai? Meu pai. No banco. Ah, xa che contou. Contoumo, sí. Por certo que boa xogada, Non sei que queres dicir. É un home con experiencia que sabe onde se mete. Aí a señorita esa ten moita razón, Teu pai non tivera un negocio de coches usados? Sí, o meu pai a segunda man foille sempre moito. Señorita, por favor, non me poño os cafés. Hai algo no ambiente que... Teme que perdoar, escapóuseme. Hola, gente. Oh, Vicky Lantri. Hola, eu son Paula Couto. Ah, sí, encantada. Pasa algo? Mira, o rodaballo ten a boca torta. E por moito que faja, nunca vai ter dereita. Claro que eu nunca vi un rodaballo preocupado por cambiar as cousas que non se poden cambiar. Xa, pero non sei se entendí moi ben o que me queres dicir, non? Non entendiches porque ainda és moi novo. Pero xa entenderás. E agora vaite, veña, que non quero perder a María. Melgacho, espera. Teño que falar contigo. Non me virás contar que tes un amigo que ten un problema? Non, é unha amiga, creo. Ti non coñecerás algunha muller fatal? Eu coñezo o rodaballo. E ben me chega. Va, andando. Aquí temos o noso herói para que nos conte as xogadas de onte pola tarde. Non hai nada que contar. Como que non hai nada que contar? Pois eso, que onte non pasou nada. Nin onte, nin antonte, nin nunca. Como que nunca? Nunca. Todo é unha mentira. O único que fixamos Laura e máis eu fui darnos os biquiños de nada. Pero con lingua non? Iso polo menos é verdade. Non. Nunca lle dei un bico con lingua a Laura. A verdade é que nunca lle dei un bico con lingua a ningunha moza. E agora que xa o sabedes todos, deixademe en paz, non? Es un fantasma, tío. Fito, que che pasa? Nada. Xa verás, vouche sorprender.
Que? Ginseng. A tua infusión favorita. Desde aquel concerto que deches en Seúl en 1977. Que rico. Eu sou un desastre para as datas. E ti lembras cando nos coñecemos? Pois claro, como non me vou acordar. Foi no ano 1970... 69. 1969. O 24 de outubro. Unha data inesquecible para min. Claro, home, claro. É que teño a cabeza con tantas preocupacións. Pois, acabaronse as preocupacións. Unha menos. Aquí tes os cartos pro teu espectáculo. Está ben? Estupendo, estupendo. Supoño que quererás que asinemos un documento. Falo co meu abogado e... Pero, muller, onde hai confianza... Pois daquela... Abusando desa confianza, quería pedirche algo moi especial. Sí? Pois, eu quería, se che parece ben, que cantaras hoxe no Petróleo, para que a miña xente coñeza quen é Vicky Lantry. Ai, pois, é que non sei. Teño a voz un pouco tomada e así, sin ensaiar. Ademais, o sitio do Petróleo non... Hola. Hola. Papá, podemos falar? Sí. Coñeces a señorita Vicky Lantry? Sí, xa tive o justo. Podes vir un momento? Sí, como non. É só un momento. Queres un pouco máis de ginseng? Non, gracias. E isto que? Adeus, fantasma. Hola. Hola. Creín que non me ías volver falar. Iso era porque pensei que non eras como realmente és. Sí. Pregunta ya a Monchiño como son, ó. Un túxaro, un fantasma, un... Un valente. Escoitei o que lles dixeches os rapaces antes da clase. Fuches moi valente por dicir a verdade, Fito. Sí. Se fixase onte, xa non tería que pasar por isto. Pasar, pero se aínda non pasou nada. O que ten que pasar aínda está por vir. Que tes, Fito? Nada. Quedamos pola tarde na tua casa. Non, na miña casa é que están meus pais. Pero podemos ir dar un paseo. Vale, despois do partido, non? Pois, despois. Pero está aquí toda a miña vida. Toda, Pero este home, ademais de parvo, está tolo. Sí, pero non o vaya comentando por aí, non vai a ser. Que maravilla teu pai, Non o sabes ti ben. Onde está? Pois marchou. Pediume que me despedise da súa parte. Logo encontrase mal. Pois sí, bastante mal. Pero podía estar peor, tendo en conta que a persoa que admirou toda a vida non vale un peso. Coidadiño, É certo, perdoa. Dixen un peso e quería dicir 12 millóns. A ver si vai pensar que é unha estafa. Non teño nada que pensar, está clarísimo. Mira, neniña, teño aquí o seu diñeiro, devolvolle en paz, quitando os meus gastos. Tranquila, non fai falta, dixo que quedara con el. Pola conta dos anos que admirou, non sabe? Pois daquela. Eso sí, cunha condición, que non volva nunca máis por aquí, nunca. Pero vostede con quen cree que está falando? Está vostede falando coa señorita Vicky Lantry. E vos estades falando coa señorita Paula Couto. Boas noites, Portosás. Remata un novo día. Algúns iríalles ben e a outros menos ben. Así se fai en Portosás. Uns van ben e outros mal. Pero que saibamos non houbo desgracias e eso é de agradecer.
Compre dicir que hoxe a artista Vicky Lantry estivo entre nós. Diz que esta noite ia actuar no Petróleo, pero fontes ben informadas comunícanos que a estas horas xa debe de estar ben lonxe de aquí. Talujiño, amiga, que che vaya ben a Buriño, Vicky Lantry. Fito, non hai que te entenda. Pero que diso? Pois iso, que toda a noite paseando e nada. É que... Hai algún problema? Algo comigo? Non. Eu contigo estou ben, e tiñoche moito respeto, Laura. Pois iso, que non hai que te entenda. Mira, Laura... Eu contigo estou ben, entendes? Gústasme moito, vai, que non sei máis que dicir, que me gustas moito. Mira que suspender a actuación tamén. Agora que quede así todo, Ata mañán. A outra caña, Belinda? E a min tamén, ponme unha caña. Non queres un rei martini? Xa lle collín o punto. Non, ponme unha caña. Mira, tiñamos todo preparado, pero na radio dixeron que a artista marchou. Sí, sei que tiña compromisos na capital. Sí, pero mañán jaño Depor e xa estamos, Que sei eu. Igual perde, non sería a primeira vez. Papá, marchou, non? Boas noites. É un inmenso prazer estar aquí esta noite. Era unha débeda que tiña. Xa sei que moitos contaban con Vicky Lantry, pero ela non puido vir. Saben que é unha muller moi especial, unha boa artista, pero unha persoa... mellor non xulgar. No seu sitio estou eu. Eu chámome Adela Pumariño. E coñezo moi ben as cancións de Vicky Lantry. De sempre. Hoxe quero cantar unha canción moi especial. A canción favorita dun home que un día do ano 1969 levoulle un ramo de margaridas brancas a Vicky Lantry á porta do teatro. As margaridas morren dun día para outro, pero estas non. Estas viviron frescas no seu corazón por máis de 30 anos. Hoxe sei que morreron, pois para el e para todos os que aman vai esta canción. Contigo aprendí que as emocións ben poden ser moito mellores. Contigo aprendí a coñecer un mundo novo de mil cores. Descubrí que a semana conta máis de 7 días, a ser maiores as contadas alegrías, e a ser ditosa eu contigo aprendí. Contigo aprendí a ver a luz do lado escuro de mil lúas. Contigo aprendí que a tua presencia non a cambio por ningunha. Descubrí que podo un bico ser máis doce e máis profundo, que podo irme mañan mesmo deste mundo. As cousas boas xa contigo as viví.
E contigo aprendí que eu nací o día en que te coñecí. Onte, mentres dormías, falei un cacho contigo, Non dormía. Papi, non te vou deixar. Non podemos ter fillos, Belinda. Nin tampouco podemos ter un helicóptero, papi. O único que quero que confíes en min. E que nunca, nunca, nunca deixe de quererme. Se puidera quererche unha mijiña menos. Entón, por que te preocupas? Contigo aprendí a ver a luz do lado escuro de mi lúas. Contigo aprendí que a tua presencia non a cambio por ningunha. Descubrí que podo un bico ser máis doce, máis profundo, que podo irme mañá mesmo deste mundo. As cousas boas xa contigo as viví. E contigo aprendí que eu nací o día en que te coñecí. Isto é seu. Foi un placer, amigo. Fixen o parvo, non si? Cantáchela como nunca.